Ante a difícil situación que estamos atravesando, os comerciantes de Pontecesures decidiron unirse para fomentar as vendas nos seus establecementos. Os diferentes negocios da vila alíanse para crear unha campaña mediante a cal sortearán diferentes produtos entre os seus clientes. Estamos haciendo una campaña para promocionar las ventas, llevamos la compra a casa gratuitamente en los concellos colindantes. Empezamos con la campaña del sorteo del pequeño comercio de Pontecesures para el día 12 de febrero. A campaña está tendo unha gran resposta por parte dos negocios da vila. Actualmente xa se sumaron máis de 50 establecementos. Sí, bueno, todo. Hostelería, comercio, todo lo que tenga que ver con Pontecesures, que sea comercio, que sea incluso talleres, todo. O sorteo está aberto a todos os clientes da vila. Pode participar calquer persona, tanto que compren no propio local ou por internet ou que yo levemos a casa. Cubren esta papeleta co nome, o DNI e o teléfono e o día 12 vaise facer o sorteo. Con esta alianza, os diferentes sectores da vila queren evitar que desaparezan os negocios de proximidade de Pontecesures. Creo que isto está moi parado, que del concello solo recibimos unas mascarillas e un protector de pantalla e entonces el comercio local de Pontecesures está muriendo. Está cao porque xa non había, xa estaba mal, pero esta pandemia, con estes perimetracións de cierres, de toda esa historia, xa non hai clientes, nin hai. O obxectivo dos negocios de Pontecesures é incentivar as vendas nos seus establecementos. A comprar a Pontecesures é un lugar seguro, que temos todas as medidas de seguridade que hai que ter, que tratamos os nosos clientes como sempre e que non se morra, que moitos comercios teñen que pechar, hai que pagar todos, hai que pagar os autónomos, os alquileres, a luz, eso en este momento é un pouco difícil. O sorteo dos comerciantes de Pontecesures inclúen a noite de estancia dun hotel, vales en salóns de peiteado e de estética e merendas en locais hostaleiros, entre outros agasallos. Toda a información pode seguirse a través do Facebook Comercio Local de Pontecesures.